Imos que información deportiva. O Circuito Galego de Augas Abertas terá dúas paradas no Barbanza. A competición ten 10 xornadas, arranca o 12 de xullo en Porto de Mouros e rematará o 13 de setembro en Ribeira, logo de pasar tamén por Boiro o 22 de agosto. A Federación Galega de Natación escolleu a Casa da Cultura de Ribeira para presentar a nova edición do Circuito Galego de Augas Abertas. Trátase da 22ª entrega desta competición que arrancará o 12 de xullo en Porto de Mouros e pecharase o 13 de setembro en Ribeira co desafío Fegán. Que consta de 10 probas 100% competitivas, é dicir, sen ningún tramo neutralizado, controlado polos xuíces do Comité Galego de Árbitros, que velarán porque todos os deportistas compitan en igualdade de condicións, e as nosas probas, decir que contan sempre coa participación dos mellores nadadores galegos, algún deles de nivel internacional. Paula Otero, Mateo García, Inés Mourenza, Lucas Costa, Mario Méndez. Un circuito que dará comenzo coa disputa do Campeonato de Galicia de Augas Abertas, que se disputará un ano máis en Porto de Mouros, en Arzúa. Cada proba conta coas súas peculiaridades, distancias a percorrer e categorías. Estarán tamén abertas á poboación para fomentar o deporte da natación. O circuito arranca en Arzúa o 12 de xullo, logo estará na Coruña o 25 do mesmo mes coa travesía al dique. Agosto arrancará coa disputa da travesía de Vigo para dar o salto o 2 de agosto á travesía de Porto de Vilagarcía. O día 8 disputarase a travesía Vila do Tea, o 9 a travesía do Lérez e o 22 recalará no Barbanza coa travesía Illa da Bensa. Unha proba tamén que ten un componente de desafío importante, ver desde a playa de Carregueiros, ese Carregueiros, non? A playa, desde a playa de Carregueiros ver a Illa de Bensa e Impón, non está tan preto como parece. É unha proba tamén de aguas abertas das que pode ser duras. Últimamente tuvemos mala sorte co tema da néboa pola mañá, a ver se nos cadra un bo día, pero é unha proba tamén moi bonita que ten ese componente de desafío que fai que sempre teña éxito. O 23 de agosto a competición trasladase a Salvaterra de Miño e xa o 12 de setembro vivirase a penúltima parada coa travesía Praia de Miño. O broche final será o 13 de setembro en Ribeira co desafío Fegán organizado pola Federación. Gustábame pois ter aquí unha proba do circuito, non? E que máis bonito sea que sea o desafío Fegán, non? A última etapa. Creo que vamos a congregar un bon número de asistentes porque tamén vai a formar parte do circuito luso galaico. Esperemos que ter unha afluencia de público grande. A travesía de Ribeira, pois, non sei, pero empezouse a facer no ano 94, o sea, van, me parece que non entrando seguido no circuito, pero son unhas 33 edicións, unhas 34 edicións, tamén é longeva. Sempre foi na Praia de Coroso, creo que é un sitio, os que o conocedes, é un sitio fantástico. O concelleiro de Deportes de Ribeira, Álex Vidal, agradeceu á Federación ao seu presidente que se elixira un municipio para desenvolver a derradeira proba do circuito galego, cita que tamén formará parte do circuito luso galaico. Juan Carlos puso en contacto con nós. A verdade é que temos que dar as gracias, que pensaran na súa cidade natal tamén. Eu, como conselleiro de Deportes, pois no primer momento intentamos buscar a mellor maneira de que esa final viñera para Ribeira, porque ao final un é profeta na súa terra. A nós o que nos gusta é que xente como Juan Carlos, a Federación Galega de Natación, que xente como Queso, Ulloa, empresas tan potentes, pois veñan á nosa cidade, traen os seus produtos, nos enseñen toda esa calidade que temos aquí en Galicia e que é mellor escaparate que a nosa cidade. Dende o Concello, unha vez máis, só darlle as gracias a eles, poñer a todos os medios á súa disposición. Esperamos que todos nos visiten ese día 13, non? Era o día 13 de setembro. Esperemos que a mar non este moi picada, que aquí na nosa ría ás veces faise durilla. O Circuito Galego de Augas Abertas conta co patrocinio da DOP Arzúa Ulloa. O que intentamos é pois, abarcar cousas que non sexan moi personalizadas en un clube concreto, nunha entidade deportiva concreta, senón máis ben en competicións. É dicir, patrocinamos esta competición desde 5 anos, estamos moi satisfeitos, ten moitísima repercusión. Patrocinamos outra competición distinta de outro deporte, pero sempre con esa idea, é dicir, vincular, vencellar o queixo ao deporte, a calidade que falábamos antes do produto,
un produto nutritivo e apto para calquera, con proteínas de alta calidade, con moito calcio, e coa idea de que a Federación Galega de Natación, pois, vaya redundancia, ten moitos federados e que todo o mundo estea dentro que teña dentro da cabeza o tema do queixo, que o queixo é importante. Tamén se debo a coñecer o circuito luso galaico que terá 3 probas en Galicia, a travesía Vila do Tea, a do Lérez e o desafío Fegán. Nós não é só a nível de participantes que temos o objetivo, também queremos mostrar o FAF, que é uma das etapas das águas abertas do circuito, e a cidade do Porto e Vila Nova de Gaia, que serão em 2028 capital mundial do desporto. Portanto, para nós também é importante haver estas sinergias entre o norte de Portugal e a Galiza. A natación e as augas abertas protagonizarán o verán na comarca en Galicia.